Pois, moi boas tardes, benvidos a UNED, nesta maravillosa tarde de febreiro, do 29 de febreiro, ano bisiesto. E, bueno, eu creo que é un día moi fermoso para comezar esta actividade Lugo Poética 2024. Quero agradecer a súa presencia, pois a Sagrario Sánchez, por suposto, xefa territorial de Educación, a Xulio Xiz, do colectivo Exeria, e como non pode ser de outra maneira, pois as nosas protagonistas, as poetisas, Marica Campo e Eva Teixeiro, desculpadme que se me foi. Bueno, pois Eva Teixeiro e Marica Campo, benvidas, moitísimas grazas a todos por acompañarnos. Bueno, esta actividade pois non podería ser posible sen o apoio que nos brindou a Xunta de Galicia, e quero darlle as grazas, como non pode ser de outro xeito, pois por non dubidar ni un minuto cando lles presentamos o proxecto en apoialo. Así que unha aposta decidida pola cultura, pola lingua galega. Falábamos na presentación que no mes de febreiro pois estamos celebrando o mes de Rosalía de Castro, é o noso máximo exponente literario pois a nivel galego, e, bueno, pois tamén un dos máis importantes a nivel nacional como non mundial. E, bueno, pois creo que é un bon momento tamén para recordala, para recordar o seu traballo, para recordar o que representa Rosalía para todas e para todos nós. Creo que neste capítulo de agradecementos tamén quero darlle as grazas a todas as persoas que acudiron pois aquí presencialmente para escoitar esta Lugo Poética, este recital poético que, bueno, digamos que imos deixar fluir a través das maravillosas artistas e da conducción inmellorable do noso querido amigo Xulio Xiz. E, doutra banda, pois decir que o primeiro recital de seis en total que se van a facer, pero espero que despois destes 6 haxa outros 6 e outros 6. E simplemente pois tamén me gustaría lembrarme de aqueles que nos están seguindo a través do streaming, que nos van a ver tanto en directo como en diferido, que tamén é unha maneira de deixar a pegada da nosa cultura nese mundo pois virtual, donde, como non pode ser de outro xeito, tamén ten que estar representada a literatura e a poesía galega. E, sin máis, pois desexarlles a todas as persoas presentes que disfruten moitísimo desta actividade. Creo que é unha oportunidade pois moi interesante para poder achegarnos a poesía, que quizáis na UNED, digo en xeral, pois este un pouquiño máis esquecida, ao mellor non lle temos dado pois todo o lustre, todo o resplandor que merece. Así que nada máis, moitas gracias, desexarlles pois moi boa actividade. Nada, boa tarde. Noraboa por esta iniciativa cultural de Geria e da UNED. Como non podía ser de outra maneira, a Xunta colaborando e apoiando sempre a nosa cultura. Hoxe comezamos con as máis veteranas como é Marica, e logo con estas persoas que novas, principiantes, xa non o sei, porque hai moita obra aí de Eva. Entonces espero que todos disfruten, espero que a xente nova se anime a vir nestes 6 encontros, este é o primeiro, pero que polo menos ao escoitalo ou despois velo en streaming, que o podas seguir e se animen a outras veces. Os que están tamén matriculados na UNED, que tamén se animen a seguilo e a aportar os seus, polo menos, interese. Sí que decir que aquí Lugo, na provincia de Lugo, fai pouquiño ainda demos os premios da biblioteca de provinciais. Hai moitos nenos e nenas que están interesadísimos na poesía. Polo tanto, noraboa de verdade por facer estas iniciativas. Gracias por convidarme, que disfrutedes moitísimo todos e que sexa maravilloso todo o que faigades, vale?
Pois gracias ás dúas. E esta é a primeira entrega de Lugo Poética 2024, unha acción cultural de Egeria co apoio da UNED e da Xunta de Galicia, que consiste en cada seu contraste de poetas, hoxe dúas mulleres, para difundir, contaxiar a creación poética en base ao labor, a expresión dunha escritora de longa e contundente traxectoria e outra de firme camiñar, verso a verso, polo vizoso panorama de expresión poética nas terras lucenses, son Marica Campo e Eva Teixeiro. A parte de escoitalas e velas en directo a través de internet, o colofón desta primeira parte de Lugo Poética 2024 é a edición dun libro co contido destas xuntanzas que hoxe comezamos. E empezamos. Marica Campo. María Pilar Campo Domínguez naceu para ser poeta no Val do Mao do Incio no ano 48. Fuxan os ventos e a quen lla cantaron poemas seus. É autora do musical A Casa e de obras teatrais como Os Premexentes non poden cos paxaros rebezos, O Divino Sainete ou A Confusión de María Valteira. Premio da Cultura Galega, Premio das Letras de Galicia e de escritora da Asociación de Escritores en Lingua Galega, con premios como Fiz Vergara, Oneira Vilas, Concello de Vilalba, conmóvenos con poemarios como Tras as portas do rostro ou Pedinche a luz prestada. Benvida, Marica Campo. Boa tarde. Túas son as primeiras palabras. Pois estou feliz de estar aquí con todas e con todos vostedes. Agradezo a UNED, ao colectivo Eseria, a Xunta, pois a oportunidade que me dan de poder compartir aquí unha velada, unha hora ou dúas de uso da palabra. Eu non me considero, experimentada, nin considero que Eva sexa menos experimentada, porque a experiencia é cada un dos poemas que facemos. E sempre, fronte ao papel en branco, todos somos enfrentámonos con un mundo novo e temos que empezar a facer camiño. Por tanto, creo que eu teño que aprender moito da xente nova, como a xente nova pode aprender tamén algo de min. Con relación á poesía, eu quería dicir, facía alusión, Xulio, a un artigo que leu hoxe na prensa de a opinión de un poeta e escritor tamén sobre a nova poesía. Eu atopo moitas veces que hai moita obsesión, e dicía yo hai un momento a Eva, por escribir algo que sexa hermético, como se fose un valor que ninguén entenda. Cando escribimos poesía estamos expresándonos. Si simplemente nos queremos expresar, non sei por que a facemos pública, non sei por que a publicamos, se non queremos que nos entendan. Incluso podíamos facer como aquel poeta de Ourense, o don Juan de la Cova, que escribía nun idioma inventado por el, que era o trampitán, que pretendía facelo así para que ninguén o plaxiase. Oxalá que me plaxen, cando atopo, e pásame, e diso quero falar agora co primeiro poema que vou ler, oxalá que me plaxen, e cando atopo algunha reminiscencia de algún poema meu de algunha outra persoa, é que me encanta, porque é que de algunha maneira nos facemos, entre aspas, e enténdaseme ben, sin pretensións, pero clásicos, no sentido de que dice que un clásico é aquel o que sempre acudimos e que vai a ecoar na literatura posterior, non? Din que en calquera texto que se escriba agora ten que se notar que existiu Homero, por exemplo. Pois se pasamos a ese estadio sería precioso, maravilloso. Tuve un alumno que morreu de accidente hai moitísimos anos e que iba a ser, se chega a non morrer con 22 anos, seguramente hoxe sería dos mellores poetas do país porque xa o era. E recordo de cando nos puxemos a repasar a súa obra para facer un libro que se fixo e atopo un verso inteiro meu ali e que me conmoveu, me encantou e sei que iba de alguma maneira pervivir na obra del. E iso creo que é o que temos que aspirar todos, aínda que non recorden o noso nome. O que pasa coas cancións, que a min encantarame que esas cancións que fixen
esas letras, e que citou Xulio, que andando os anos alguén as cante sin saber quen as fixo, que é a maneira de que se fagan populares. Escoitamos o teu primeiro poema. Sí. Este poema escollino porque representa un pouco a idea do que é a procura poética, a busca do poema, que é un combate, decía Alejandra Pizarnik, combate coas palabras, pois é un combate coa palabra. E deuse a circunstancia de que nel ecoan casi ao pé da letra uns versos de Olga Orozco, unha poeta argentina que eu admiro moito. Seguramente estaban en min, pero é que tamén estaba en min a experiencia, que teño moitas testemunhas de que así foi, de unha mendiga tola que ia polo Baldomá, por onde eu nacín, que nos marcou muitísimo a todos os irmãos, hasta o punto de que algunha delas, a Teresa, escribiu un relato sobre ela que lle premiaron nunha ocasión, que lle chamaban Cuca de Guisalle. Entón, tamén eu vexo a poesía un pouco como unha mendiga tola, que vai pedindo. E dice: a tecelá en outono fai reconto dos fíos, a bella liba tempo, usureira recada moedas de silencio, cartafoles e pedras, milladoiros dos días. É véspera de todo, todo a volver ao todo. O tapiz das galaxias demanda novas cores e eu procuro en algures cara atrás entre a néboa. Compre saber quen é a tecelá. Ven co rostro velado e non a recoñezo. Tal vez a voz, a ollada, aquel bater a escuras do corazón me sexan familiares. Trae á altura dos labios unha canción antiga, arde como unha rosa e deita cinza branca. A cinza faise nube e chover sobre as cousas e non lembro a palabra, o nome a que responde. Memoria súa eu son, casa habitada por ela que urde sempre sen acougo. Teño o regazo cheo de novelos para o voraz tear en que se ocupa, mais hai un anoado que se nega a xirar, unha ruta cegada na espiral do recordo. Acaso alí o graal, o talismán perdido, a chave para a porta do regreso, a efixie verdadeira, a palabra non dita, o río que non seca, a cidade futura. A tecelá reclama e o engano a confíos de cor gris, de luz morta, de fume que esvaece. Doulle visións de días migratorios paxaros, sombras de sombras lonxe, farrapos de outras teas. Mais ela quere urdir a transparencia. Ela busca que o pano lle escintile, non renuncia ao esplendor, berra na noite polo novelo aquel tan anoado. Eu non lle falo, acudo, toco os dedos da man que estende cega até apalparme. Semella un alma en pena, unha mendiga tola a pelexar comigo na maraña. Compre saber quen é a tecelá. Se eu dixer o seu nome, se lle albiscar o rostro, quizás será posible andar o labirinto, atopar o comezo do fío e dar co cabo. Mais tal vez non ten nome, e só o meu nomea o nunca máis das horas, o país en retorno. Coa tecelá poética arrancamos o contido deste encontro e a continuación ven Eva Teixeiro, Eva María Teixeiro Suárez, lucense de 1975, participou na súa estadía en Quiroga na creación da Ruta Quiroga Territorio Literario. Profesora de Lingua e Literatura Españolas no IES Díaz Castro de Guitiriz, forma parte do colectivo Comadres das Letras, que publicou Contármonos, e autora do libro de poemas Mapa.gal, responsable de 2 blogs de creación, foi premiada nos certames A Pipa, Microrrelatos e Manuel Rodríguez López. Anda a presentar o libro Mapa.gal e confesa que aposta pola palabra que habita o silencio mentres a música da choiva envolve a chaira. Benvida, Eva Teixeiro. Hola, moi boa tarde, gracias Xulio, grazas a todos os asistentes, as institucións e as persoas que nos convocan e que nos dan este espazo, por suposto a Marica por
por compartir este espazo poético comigo, non? E por ter un momento para a palabra. Ben, pois eu, ainda que Marica di que todas temos a mesma experiencia, si é certo que eu podo dicir que para min Marica é un referente, xa fai tempo, ao mellor non tanto de versos concretos, pero sí de, bueno, no vital e na literatura tamén, non? Un referente en moitos ámbitos. Pois adiante co primeiro poema. Bueno, vou comezar lendo un poema da miña propia prehistoria, porque, como se comentaba aquí antes, o de ser unha poeta, neste caso, Nobel, ten máis que ver co feito de non ter publicado que non co feito de non ter escrito, non? Entón, levo escrito desde que teño memoria, e isto que vou ler é do primeiro, que casi que escribín, bueno, do primeiro que levei á luz pública, non? E é un texto que foi o que levou o premio a Pipa e que eu creo de alguma maneira no ano 97 estou falando, entón por iso digo que pois era bastante noviña daquela, e pareceme interesante porque tamén empezo facendo unha cita de outra referente para min, que era a Rosalía. Este premio entregoumo en mans Manuel María, que lano na noite poética da Pipa, que, bueno, pois desgrazadamente xa non existe ese tipo de evento, e de alguma maneira fai referencia tamén ao efímero, que creo que por iso pode empatar un pouquiño co texto de Marica, aínda que, bueno, vades a comprobar que hai unha diferencia sustancial, non? Pero sí, porque a veces a palabra tamén é ese efímero que tanto nos custa preixar, non? E que ao mesmo tempo esperamos que sexa permanente, non? Mencer. Despertares foron algúns tan puros como o fulgor da aurora, outros cala a esperanza que o namorado soña. Rosalía de Castro. Orballa. Unha vago amol soña, tremendo, co sol na mañanciña. O ceo acorda coas ondas do mar agarimando. Sobor do leito, capulos azuis, falan da túa semente en min. A vizosa lúa foxe cos coitelos das estreliñas debaixo das súas saias. Namorándome estou. A alborada palpeberxa, insolente, no meu leito de sutis namoros. Na rúa, morre a noite, asasinada pola turuxo da leiteira, que aperta a vida outro día máis coas manxeadas. O berce da alba, abandonado polas treboadas no río do novo día, espértame. Escoito un batir de ás contra o teito. A pomba que lle roubamos á noite quere fuxir con ela. A gaiola do noso peito non é quen de retela. O meu home durme. Bícolle as cóxegas do lombo e deixo marchar a pomba. Tamén ten dereito a buscar un compañeiro. Foron as dúas primeiras poesías. Sorprenderonme os primeiros aplausos dos presentes, porque están plenamente xustificados. Cada poesía, cada poema é unha peza artística que convén subliñar precisamente o remate de algo redondo. En fin, a partir de agora podemos falar libremente, poesía e conversa. Vai ter máis poesías, Eva, porque a fin de contas queremos potenciar o seu traballo, pero tamén vai ter Marica, porque queremos evidenciar precisamente ese traballo. Outro poema de Eva. Bueno, pois vou seguir con estes da miña primeira etapa, vamos a dicilo así, como se tuvera varias, pero quero dicir, dos que están máis lonxe no tempo, non? E porque creo que tamén é interesante ver un pouquiño como vas cambiando cos anos. Este tamén é, bueno, dunha época máis ou menos próxima, aunque se publicou bastante despois nun libro colectivo. Di, vexo o mundo baixo a neve branca do teu corpo. Agora penso, doutro xeito non tería sentido. Todo é a devanada corrente dun río asolagador de branca escuma branca. Entre cada folerpa desta tenra nemorada hai 100 de corazóns magoados. Sorte que o meu hoxe está do outro lado. Ben,
acordo que antes mencionouse o certamen da pipa. A pipa era un meritorio certamen en Becerreá onde un grupo de rapaces se xuntaban para cada ano facer unha festa das letras. Por desgracia xa non existe, pero convén recordalo por se algún momento pode resucitar. De novo, Eva, e logo pasamos a Marica. Ben, pois agora vou cambiar un pouco de ton, porque, claro, estes primeiros textos tamén tiñan, aparecían eles, bueno, así como certa presencia sentimental, que posiblemente tamén tiña que ver coa idade e co que naquele momento necesitaba comunicar, porque estou de acordo co que di Marica que a poesía que non sempre é unha comunicación de todo directa, sí que pretende transmitir. A veces transmite máis unha emoción ou unha impresión que unha historia, que para iso está o texto narrativo, pero sí que pretende transmitir. Este outro texto é xa do ano 2016 e pertence a un libro de homenaxe a Manuel María que tivo que ver co feito de que saiu en relación con que se dedicara ao Día das Letras ese ano. En el tamén facía un pouco referencia á terra, a unha maneira de describirme quen son xeográficamente. Tamén empeza cunha cita del. Di: a patria érguese no territorio da nosa intimidade. Eu son da tribu que habita o mar de terra da chaira. Alma de terra se choiva, vento que a noite sementa. Tezo arañeiras co cerne da miña estirpe de auga. Cinguido a brétema escoito o uveo de lúa do lobo. Ceibes folerpas de lume inzan muiños de estrelas. Pois, como, non complemento, pero sí, a voz tamén de Marica en relación coa terra, temos precisamente un poema dedicado á súa terra nativa do Val do Mao. Se podo decir dúas palabras antes? Claro. Gusto moito da poesía de Eva, porque ademais me parece que non padeceu esa obsesión de se ver en letra impresa, senón que hai todo un traballo literario anterior a facer pública o seu tamén combate coa palabra, e entón é unha poesía madura en a que ecoan, eu lendo sin ter absolutamente nada que ver, pero absolutamente nada que ver. Algún dos poemas pensei en Manuel Antonio, pensei en, verdade, en Rosalía, por suposto. É dicir, esa, a mí pareceme que a poesía ten que ser eso, como non é nada máis distante do plaxio, porque ademais non ten nada que ver co plaxio, pero ten que ver co que somos, e eu que quería de alguma maneira explicar antes, non expliquei, que somos as imaxes que imos cazando, decía Bachelard, que somos cazadores de imaxes, e as lecturas que temos, e a partir de aí expresamos o que nos sentimos. E hai unha idea de moita xente que refuga a poesía confesional, a que fala de un. Eu creo que toda a poesía fala de nós, dígase o que se queira. O que pasa é que se queren inventar a pólvora, está no seu dereito. Falou Eva da Terrachá, Marica ten que falar. Ainda que ten gran vinculación coa Terrachá, ten que falar do alma. Sí, eu nacín ao galego na Terrachá e iso tamén temos en común Eva e eu. Ainda que tiña digamos, embarazo, se me vale a palabra, de galego, desde pequeniña, de escoitalo no Val do Mao. E todo o meu universo simbólico parte de ali. Polo zume agridoce das reinetas, acode a min o val en sortilexio, e esta noite quero partir contigo a mazá loira como a quen, compañeiro, o pan comparte. Val do Mao, cunca de beber o viño amargo do amor feito distancia para sempre. Estadea de pombas fuxidías, abano de colores que esvaecen, po milenario, casa. Todo está ali e todo foxe nun fluir de fume. Burla o tempo comigo e faremos o leito no colo das montañas, vestiremos co verde dos carballos, cinguiremos o van de madres selvas, encheremos o alento de amorodos e cereixas e arandos de outros días. Buscaremos a nena que navegaba o río na tapa dun baúl como nun soño.
Aniñaremos entre a erva abelleira e o fiuncho e beberemos o clamor da salvia. Lembraremos os suicidas tristes baixo a catalpa en flor cara ao silencio. Seguiremos no ar as bolboretas e a xeira da anduriña contra o muro. Iremos xuntos por la horta, a das mazás reinetas, a do pombal sombrío que as pombas xa deixaron para a edra. E entraremos na casa onde a miña fantasma está espiando unha culpa longuísima sen nome. Olla a miña fantasma, come lilas, pálidas lilas mortalmente ancoradas nalgún libro. Hai unha páxina tal vez que busca un verso nunca escrito que procura unha palabra para abrir a porta. Ensaya a conta atrás polos reloxos, sangra e desángrase de soidade soa desde as veas da chuvia e dorme a fin cando a mañá esperta e o día alza a vida como a un mastro. Ora, Eva pode comentar o poema do Baldomao como fixo Marica cos Deva. A ver, é un texto que me chamou a atención porque eu non coñezo toda a obra de Marica. Si é certo que hai un pouso, a veces, de moitos autores que nos precederon e autoras, e non és consciente de que están aí ata que cando alguén cho fai ver, non? Entón, quero dicir que para min, como dixen, Marica é unha referencia, pero non coñezo a obra completa de Marica. Entón, mentras que outros poemas que sí que seleccionou, sí que os coñecía, este non. E a verdade é que cando o lin, e agora o escoitarlo, sí que vexo absolutamente o Baldomao tal cal, non? Porque é certo que fai unha referencia completísima a aspectos materiais que son moi concretos e moi representativos dese espazo xeográfico, non? Eu, nese sentido, son moito máis etérea, vamos a decirlo así. Normalmente o que fago é sintetizar en moi poucos elementos e non detallar ata moitísimo digamos que ese espazo do que se fala. En cambio, o texto que eu lín sobre a Terra Chá é un texto mínimo, realmente, onde para mí está moi condensado. Marica, en cambio, ten esa enorme capacidade versificadora de encher con sabiduría, non? Porque a veces enchense versos un pouco sin criterio, pero neste caso con moita sabiduría e facendo fincapé nos elementos que son realmente representativos e esenciais tanto para ela como para representar esa paisaxe, non? Sempre me chama a atención tamén nos seus textos a referencia de alguna maneira a escrita, porque sempre vai combinando esa presencia do natural con outros elementos que remiten, a palabra está moi presente e iso pareceme interesantísimo. En ese poema en concreto, quizá iso máis destacado é esa maneira de levarte pola man e que casi che fai dar un paseo por ese espazo, non? Parece que a vas acompañando por o que podría ser unha eira próxima da casa familiar, non? E iso está moi ben recollido aí. Tiñas a mesma sensación de visualidade, de estar vendo o Baldomao nas palabras. Bueno, e estábamos falando da terra das dúas, pero o elemento esencial da terra creo que é a auga e a donde vamos a pasar agora, porque Eva vai nos ler da serie elementos de Matria do mapa.gal o apartado da auga. Sí. Ben, bueno, en mapa.gal, que este libro así un pouco atípico e en moitos sentidos, pois hai unha parte inicial que, bueno, vai facendo referencia aos 4 elementos, non? Entón, está a terra, está o aire, está o lume e está a auga, non? Entón, a auga correspondenlle 4 poemiñas, porque esos son de formato moi curto e un tanto etéreo, a veces como menos concreto, non? O primeiro deles é auga, e di: xace aleitando o novelo de arxila baixo o nacente. O segundo deles está referido ao orballo, que o
aparece, bueno, interpreto así, non? Húmido a xóuxere, pinga de luz que amence a dormiñada. Logo están os regatos, que para min son especialmente significativos porque a terra xa anágase moito, non? Entón, realmente non temos regatos, sino que temos ríos que o anagan todo, pero sí quería representar esa maneira na que eles van determinando a paisaxe tamén, non? Camiños de auga na pel da terra tecen unha arañeira. E por último, e así creo que lle vou dar tamén pé a Marica, non? Que ten a continuación, incluín o mar tamén, non? O seu barrelo de escuma lambe a praia con doces cóxegas. Pois eso, daslle pé a Marica, para que ela tamén fale da auga feita mar. Volvendo un pouco atrás, non son estes senón noutros, eu noto na túa poesía moito o que non sei inglés, entonces digo en galego. E en galego, o mellor sona mal, que é o que chaman a falacia patética, que dito así sona mal, porque parece que unha falacia que é un engano, é patética, e non, é o engano sentimental, sería así traducido, non? Que é transmitirlle a natureza os teus sentimentos, e iso dáse moitísimo na túa poesía. Digamos que eu estou un pouco máis afastada dela. O sea, que está aí, e dame pé, pero que non teño esa capacidade que tes ti de te meter realmente no... Como facía un Novoneira tamén, que... Bueno, pero sí. Bueno, sí. Bueno, non sei se como facía un Novoneira, pero é certo que no meu caso hai como un proceso grande de interiorización da paisaxe. O sea, é como se a absorbera, ou ela me absorbese a min. E por iso tamén me vou aos mínimos, son sempre formatos como moi pequenos, porque o vas reducindo o elemental, non? Sí que é certo que eu teño textos moi descriptivos e moi longos, e incluso ahora a veces os vexo e digo que letanía. Pero co tempo funme condensando, non? Creo que realmente eu, se algo teño que son moi lectora, leo moito máis aínda do que podo escribir ou fazer outras cousas, e ao final sí que o pouso das lecturas me levou a ir deixando fora elementos que me parecía que estaba poñendo e que sobraban, que pesaban, que era un peso que levaban os poemas. Entón, sempre ir acurtando. É outra percepción distinta, outra representación distinta da paisaxe. A ver, a auga está moi presente no que eu fago tamén nos relatos. Hai un libro de relatos que saliu hai pouquiño. Fisterra. Como se chama? Fisterra. Terra? Fisterra. Tamén se chama Fisterra, o libro de relatos? O libro de relatos é Fisterra, sí. Pois, mira tú. Sí. Pois, eu fixen 3 relatos e os 3, de feito, o elemento unitivo dos 3 é a auga. Para min é algo moi... Na memoria da auga, o sí, conxunto, exactamente, chamase Na memoria da auga. Son 3 relatos distintos, pero os 3 teñen que ver coa auga. Sí. E este, en Fisterra, está nun tomo que ten poemas dedicados a Fisterra, de autores e autoras de todo o mundo. Algúns bilingües, claro. Eu penso en Fisterra e penso nos naufraxios, sobre todo. Entonces, para min é a gran metáfora tamén da propia existencia. E di, o mar debeu ali corpo mariño, enguliu as estrelas como a peixes, ardeu de ardora negra e foi a noite. As fantasmas da néboa nos insomnios facían equilibrios sobre argazos na teima de cruzar desde a outra beira. Salmodiaban os nomes somerxidos en fondas espenucas, esvaecían sen achar o camiño de regreso. Astrolabio e compás enmudeceran entre as foulas e sal antes da hora. Ti non estabas, non, porque eras nunca no eco desnortado das buguinas. Todo amor recoñece unha Fisterra, todo amor busca bollas ou milagres, busca mans entre as crevas do naufraxio. A soidade está feita cos cristais das copas que escacháronse en un brinde. Apertalos, sangrar, mesturar rosas coas camelias máis brancas das escumas e descubrir a fin unha cidade a parir labirintos polas rúas. Ali o esquecemento toca as nubes como unha
torre alzada cara á vida. Nos reinos submarinos, a memoria recrea novos tempos, novos mundos. As dúas protagonistas de esta xuntanza poética teñen moito que ver coa terra de Díaz Castro, con Guitiriz. Unha viveu ali e foi ensinante, outra é profesora no Instituto Díaz Castro nestes momentos. E en Guitiriz hai unha iniciativa xeitosa que poemas nas farolas. Hai un tempo, hai un momento do ano en que lles dá por pendurar poemas nas farolas para facer aínda máis poético a terra dun dos máis grandes dos nosos poetas. Entón, Eva vai nos ler un dos poemas que pendurou nunha farola. Sí, é do ano 2020, é dicir, plena pandemia, e esa era a temática, porque suelen ter un tema, non? De partida para esa convocatoria. É curioso, digo, polas coincidencias que me xorden con respecto a Marica moitas veces cando as penso despois con calma, porque cando a Marica lle dedicaron o Día das Galegas das Letras, que foi no 2018, o colectivo da Sega, o colectivo feminista da Sega, que foi aquí no Parque da Milagrosa, o manifesto que leron ese día facía referencia aos ollos das patacas, non? E entón metaforizaban o feito de que Marica deu pé a moitas escritoras como un pouco como as patacas cando van quedando físicamente unhas unidas ás outras e ao tirar por unhas hai máis, non? E aquí hai unha referencia tamén aos ollos das patacas, que, ao mellor é casualidade, pero ao mellor non, porque hai moi poucas casualidades, non? Neste caso ten que ver cos sorrisos que non ensinábamos, non? Titúlase Sorrisos agardados. Aniñan nos beizos como os ollos das patacas, cegos baixo a terra. Latexan baixo os bozos e as lambuxas, cal durmintes estreliñas do luceiro. Abéiranse nos lindeiros impostos, empoleirados no peitoril das olladas. Agardámonos. E que dicir dos bicos teimudos viaxeiros ao carrelo dos soños? Agardámolos tamén. Seguimos escoitando a Eva porque temos un poema que participou no proxecto Coidarnos da entrañable polifacética Luz da Riba. Sí, este de 2021, tamén me ven bastante acaído a estas datas porque foi un texto para o 8M dese ano, que ela estaba facendo un proxecto que se chamaba Coidarmos, e eu, falou comigo e contacto con varias persoas para escribir textos en relación, Chámase Encoiro. Coidar é descoidarse, sen coita, descoidar o tempo, os espazos, as afeccións, ata as amizades. Coidar, escolla obriga ineludível, é unha arriscada deriva cara ao esquecemento propio, mentre se fai calo nas feridas doutras que nunca son alleas. É abeirar a dor, ollala en fite, termar con tempero de quen sofre o seu envite, ficar os pés na vertixe que nos rouba a liberdade. Coidar é rachar a pel de espiñas que nos envolve e ficar en lardo vivo. Marica, como vamos? Como vai poéticamente Eva? Home, non vou dicir como unha moto porque pode soar pouco poético, pero tendo en conta que unha das paixóns da miña vida sempre foron as motos, pois creo que vale moi ben. E ademais reparemos tamén como latexa sempre a solidariedade, a sororidade que din agora, non? A empatía e solidariedade entre as mulleres, non? Que neste poema estaba moi presente, non? Claro, aquí tamén parto bastante da experiencia propia, non? Porque teño unha persoa dependente, que é miña nai, e iso faime, neste caso, enfrontarme a unha disyuntiva enorme, non? Porque, por unha parte, iso supón unha entrega que che resta vida, non?
porque non queda máis remedio. As horas que se dedican ás persoas que necesitan un apoio non son horas que tes de liberdade para outras cousas. E entón, eso sempre, por unha parte, resulta moi duro porque che impide facer cousas, pero por outra parte, tamén se fai con cariño, non? Porque sabes que esa persoa te necesita, non? É algo como que ten un doble fío ao mesmo tempo, non? Entón, eu o que quería era expresar precisamente o duro que é, non? E a veces ata que punto te sintes exposta, porque estás deixando de facer cousas que queres, pero ao mesmo tempo, cando deixas de cumprir esa obriga, tamén te sintes culpable, en que non tes por que selo, non? Porque os cuidados é algo que debería ser compartido, non debería recaer sobre unha única persoa en concreto. Pero, bueno, logo a realidade é que sí, que as mulleres, sobre todo, estamos moi abocadas aos cuidados. Entonces, era un texto, bueno, sí, complexo. Falando de dúas poetas, falando de mulleres, sabeu relucir Rosalía por parte das dúas, e onde temos un apartado que casi hai que dedicarlle a Rosalía. Primeiro Eva como mención e logo Marica como título mesmo da poesía. Eva, a túa mano. Ben, bueno, vou dicir tamén un par de cousas deste texto, porque me gusta un pouco contextualizalos, non? Este texto tamén foi un texto das farolas. Está publicado en mapa.gal, pero tamén foi un texto que estivo nas farolas de Guitiriz exposto. Porque houve un ano que a convocatoria iba dirixido a Rosalía. Entón eu escribín este texto. Non sabía moi ben que escribir e ao final escribín isto. Bastante tempo despois, nun obradoiro poético que estiven con Antía Otero, ela chegounos unhos textos de Rosalía, e cando vin ali un texto de Rosalía, que é o de Silencio en Follas Novas, decateime que este texto que eu escribira estaba facendo referencia a ese poema de Rosalía, pero non fui consciente a ese momento. É moi curioso. Pois eu digo que moitas veces cando lees, como cando asiste unha persoa que ten moita cultura cinematográfica, se despois fai algún tipo de produción, ese é un pouso que lle queda, que ao mellor non ten consciencia, pero que é un pouco que che vai quedando, non? Ben, di: a túa man sinala certeira a singradura da alma, tepe do ronsel de teimudo. A singradura da alma sinala certeira a túa man. Casi que picúa, non sei se se pode decir poéticamente. Sí que o é. Pois agora Marica sí ten tamén un poema dedicado a Rosalía. Antes de pasar a ese poema, na liña do que está dicindo Eva, do pouso ese, a min gustame moito a idea do palimpsesto, que é o códice reescrito, que cando faltaban soportes para escribir, cando se escribía sobre pergamiños, cando mellor había escasez de reses e por aí, porque houbera unha peste ou polo que fora, reutilizaban outros que xa estaban escritos, amolecíanos en leite e con pedra pómez pasaban ya por encima hasta borrar e escribían. Pasados os anos, afloraba a escrita antiga entre a escrita nova. E iso é o que nos pasa a todos, porque nós tamén somos palinsestos. As nosas propias vidas son palinsestos. Cando paseamos por Lugo, os que temos a miña idade, ali onde estaba, por exemplo, o edificio de Barras, vemos ese edificio onde está tamén o outro, non? E é o que estás dicindo, que constatas a veces cousas que nin se che pasaban pola cabeza. Na obra de teatro Confusión de María Valteira, a Valteira, que era unha soldadeira que practicaba o oficio, pois, o que chaman máis bello do mundo, tristemente, que non ten por que ser iso, pero ben, pois, dícelle a unha monxa dun albergue que vaya a coñecer mundo, e queda ela facendo o seu papel. Eu escribí neso tan contenta, pensando que inventaba a pólvora, como decía antes. E logo un día lendo digo, toma, pero se isto é ao revés, Margarita la Tornera, que a que queda facendo o papel a monxa é a Virxe María, facendo un papel ben distinto do que fai a Valteira. Estaba invitada a que vai a conocer o mundo para mal, e a outra marchou porque quería conocer o mundo, e a Virxe xa volverá arrepentida. É dicir,
que as cousas están en nós e a veces afloran, sei, fun consciente, por suposto que non. É unha coincidencia? Pois non o sei, pero ese é o feito. E agora si iba a ler o poema dedicado a Rosalía, sinto que o mellor canso porque os meus poemas son moi longos. E esta é unha sestina, unha sestina medieval, esas que inventou, fixo unha soa, o Arnau Daniel, o occitano, que parece ser que era xogador de dados, e entón esta estrofa ten a estrutura dun dado. Son 6, ou esta composición, son 6 estrofas, de 6 versos cada unha, que acaban todos coa mesma palabra, que é a palabra rima, pero é sempre a mesma palabra, colocada en distintos lugares, hasta agotar todas as posibilidades, é dicir, unha permutación matemática. E logo acaba cunha contera ao final de 2 versos, onde van tamén esas palabras, esas 6 palabras. Ben, entón, de alguma maneira, pode resultar moi reiterativa, pero tamén se obriga a explorar todas as posibilidades desas palabras. Entón, pensando en Rosalía, busquei as 6 palabras, deben ser disílabas, ademais, busquei as 6 palabras que me parecía que de alguma maneira a definían. E unha delas é sombra. Quen non pensa na sombra, falando da autora da Negra Sombra. Pensei en tola, porque ela mesma tamén dicía, mira, vai a pobre da tola soñando o que non hai. Pensei en casa, porque de alguna maneira esta muller que non tivo casa de seu, que agora a xente vai a Matanza e dicen, oi, pues era rica, tiña esta casa, non era ni siquiera esa casa, era dela. E ademais como que Rosalía é a nosa casa tamén. Loito, porque o seu vivir non foi precisamente feliz, morte, tamén está moi unida á súa vida, e patria, unha palabra que diz agora que non está de moda. Sí, a nivel poético, refúgana moito porque lle sona a patriarcado, pero eu penso que as palabras é o uso que fagamos delas. É que a veces co cambio das palabras tapamos outras cousas que non reparamos realmente, pero é unha opinión, por suposto. Eu non sou ninguén. Cegada pola luz da negra sombra, atoutiñas no tempo, vagas tola, tropezas coas paredes, non hai casa. De negro te vestiron, mouro loito, antes de que aniñase en ti a morte, era a dor e a injusticia do sen patria. Borraran os perfis da nosa patria, o seu nome mudaran pola sombra, as palabras perdíanse na morte, cara ao esquecemento en marcha tola, ían as nosas voces, e sen loito viamos derrubarse a nosa casa. Andabas a buscar febril a casa, a lle por corazón á escura patria, a facer tinta negra co teu loito, a desvendar olladas tras a sombra, cunha estrela na fronte, pobre tola, a tocar cos teus dedos os da morte. Teimabas no teu salmo contra a morte, cun coro solitario erguer a casa. Petabas nas ausencias, e tola por todos os camiños desta patria a procurar nas fontes mesta sombra para beber enteira como un loito. Noso era este país, e teu o loito, o teu carpir por nós a súa morte, a beber só a ti cuncas de sombra. Así fundabas outra nova casa, así sobre a da terra erguías patria de amor intemporal, razón de tola. Loadas sexas para sempre, tola, que o porvir que soñaches desde o loito levará a túa luz e será patria. As palabras devolvente da morte e vivimos en ti como na casa onde loce o teu sol de negra sombra. Se nos envolve a sombra desta tola, a casa non será herdo de loito, patrimonio da morte, será patria. Os aplausos son sempre ligazón. Marcan separación de poemas, pero marcan tamén un momento importante. Bueno, pois un momento ahora vai ser de unha homenaxe. Estamos en Lugo, desde Lugo, falamos da terra xa, falamos de poesía, e entón quen encaixa en eses 3 puntos é Darío Xoán Cabana, que nos deixou sempre demasiado cedo, deixounos demasiado cedo, pero deixounos unha obra inmensa que disfrutar.
En fin, Eva fixolle unha homenaxe coa que foi premiada no certame Manuel Oreste Rodríguez López de Paradela. Titulábase Tras acordo. Sí, é un texto que non suelo ler, porque para min é moi longo. Para min é moi longo. Bueno, quería decir que ten unha peculiaridade, porque é unha homenaxe a Darío Xoán Cabana, pero moi en concreto a un texto seu, que é o primeiro capítulo de Galván en Saor, que para min é unha obra de referencia absoluta, porque eu tamén vivín aquelas tabernas da Terra Chá das que fala el nese comezo, non? Entón, bueno, pois o texto céntrase moito nese aspecto. Darío estaba moi contento de ter escrito Galván en Saor. Sí, para min é... Despois de toda unha vida de poeta, que eu incluso recriminei porque deixa esa poesía para entrar na narrativa que me parecía impropio. El tiña razón. Ben, pois, tras acordo. Erguese xoto o voo do falcón mentras enceta a noite na chaira. Porfía a choiva, teimuda e fría, e mainamente anega aos carreiros. Aniña o vento baixo o faiado ouveador da bella casa de pedra. Soña a taberna escura e senxente, a beira das leiras sementabas de estrelas. Fica a espreita do heroi que chega das fragas infindas ás lousas espidas. Pousa o pé incerto destino quen andou só na procura lendaria. Cruza as tebras o bo cabaleiro, mais non ousa rachar aquel silencio. Oense voces, tepe da conversa, no ruxe temperado do lume. Entreábrese, cal porta do ceo, a linde esmerilada que contorna o lar. É acollido o bretón viaxeiro no posto de honra, Cabo do Tiro. En recibimento, viño morno e azucre, non hai na redonda mellor ofrenda. Segue o convite, tallado aos poucos, con pan e con pango, excusa no envicar. Adentan as linguas nesta parroquia, antigos contos desta invernía de carballos. Avanta a noite, revive o estranxeiro, malia ser a súa forza afillada do sol. Fala se enchufa, coa caixa do peito, da rexa estirpe que tingue o seu sangue. Paira o tempo, tute brisca, e a morte non atina coa finda da Terra Chá. Aluga un cuarto, o que veu folgar, cando arremuiña a erva como a auga do mar. Goza de monte, de novo estrelecida, e prende nas silvas o sobrinho de Artur. Marica foi grande amiga de Darío grande amigo de Marica. Xuicio desta homenaxe. Pareceme xa non digo sobre Darío. unha gran lectura do primeiro capítulo de Galván en Saor. Eu non recordo, porque cruzaseme as cousas na memoria, non sei se foi cando se fallou o premio, porque levaron o premio Xerais, e casualmente estaba eu ali porque estaba nun xurado do infantil ou algo así. E recordo que alguén dixo, non sei que como, Darío, e dixo alguén ali, todo é posible chamándose Darío. Sempre recordo esa expresión, porque era xa o segundo premio Xerais que levaba ou algo así. Entón, non sei se foi na entrega deste, se foi no de Morte de Rei, que tamén é un libro boísimo. Eu a Darío debolle moitas cosas. Por exemplo, a miña paixón por María Valteira ven do poema de Darío Xoán Cabana, que era o 800 aniversario da construción da igrexa do Hospital de Incio, e fixéramos unha serie de actos, conferencias. Estuvera o bispo de Miguel Anxo Araúxo e o bispo o Padre Gómez, estuveran así dando conferencias, estiveran, bueno, moitas actividades que non vou agora a recordar, pero houbera un concurso de poesía e ganara o primeiro premio Darío con co poema de María Valteira, Señora do Sol, que logo lle puxeron música os de Fuxen os Ventos, e unha canción preciosa que espallou o personaxe por todo o país. E a partir de aí foi cando tuven as ganas de explorar ese personaxe. En canto ás sestinas, cando saquei este sestinario, diceme Darío, pensaba eu escribir un sestinario, porque non había sestinas en galego. Era unha iba, non ten por que selo, pero bueno, agora xa non teño que facelo. E pensei eu, que pena que non o fixese, porque seguramente faría algo estupendo, porque é unha forma tan amada por uns como denostada por outros.
porque non deixa de ser cansina, é complicada, pero sería unha pena. E realmente, a min tenme apoiado en moitas cousas que eu tiña dúbidas, por exemplo, nos sonetos, que alguén me dixo, é que estes sonetos non están ben rimados porque algúns son os abertos e outros os cerrados, e iso está mal. E recordo que yo consultei a ele e diceme, eso é un disparate, porque hasta en italiano e en outras linguas que fan un O moito máis escuro, que diferencian moito máis os Os, eso non se ten en conta para nada. Era un sabio, sabía moitísimo, o que el non soubera de métrica e así, e penso que tamén deixou a poesía cansado de certo, curiosamente, desprezo por parte dos que refúan a literatura con formas clásicas. E iso creo que sí, así porque o digo. Volvemos á poesía de Eva. O seu libro Mapa.gal, eu creo que ten dúas partes ben diferenciadas e para min a primeira é como unha especie de diccionario xeográfico e humano de Galicia e a segunda ten unha fortaleza que por dentro fai sonar algunha campaíña que temos normalmente silenciada. Imos escoitar en compañeira. Invisible. Así son eu, nin nome teño, ninguén mo puxo, a ningunha de nós. Somos fráxiles, efímeras. Sei no ben cando as escoito vir vindo. Achéganse outra vez esas bestas grandes. Ao moverense fan tremer o mundo enteiro. Todo se acanea, deixo de ser dona de min mesma. Asítanse os meus membros convulsamente. Esconxúntame esas pegadas brutais. Estalícome tentando ceibar o medo. Quixera fuxir desta indefensión. Porén, estou apegada á terra. Esa é a miña natureza. Estremézome máis. Está moi perto. Demasiado. Xusto enriba. Non, por favor, non quero morrer. A traxedia rondoume. Perdín unha compañeira. Male a sorte, demasiada dor. Nin nome tiña. Así era ela, invisible. Esta lectura faime pensar o que mencionaba Marica. Hoxe Xoan Carlos Caneiro decía que os novos recitadores, por chamarlle de alguna maneira, decían a poesía como si fora un calquer tipo de prosa. Entón, a poesía hai que... Marica... Eu creo que ten un ten con ten, o sea, hiperactuar me parece que a mata tamén, Pero non estás falando de min, verdad? No, para nada. No, era unha broma. Para nada, porque non hiperactuaches, teches a forza... É que este texto require esa entonación, se non ya faz, non ten sentido. Escoitas a xustiza pola man e dá... Que dices tú, Dios mío, que ten moito máis. E isto é igual. Mira, pode... Isto sería non a antixustiza, senón a que padece a injustiza, non? Que se entendería logo que houvese... Sí, unha resposta. Sí, este texto é tamén curioso, gústame contalo. Este texto escribino na mesa de escribir do meu instituto. No meu instituto, ano pasado, tivemos un concurso de microrelatos de terror que estaba dirixido ao alumnado, pero para darlle unha amplitude un pouquiño maior, ao final había unha categoría específica para os de maiores de 18 anos, pensando que a comunidade educativa se animase tamén a participar. Entón, funciona bastante ben porque o que se escribe en Guitiriz xúlgase en Vilalba, noutro instituto, e o que escriben os de Vilalba xúlgase en Guitiriz. Entón, a rapazada gustalle, porque logo hai unha actividade conxunta. E entón eu puxen unha mesa de escribir, fomos parte do equipo da biblioteca, puxemos unha mesa de escribir nun recuncho ali na biblioteca e eu pasei varias semanas sentada todos os días nos recreos que podía ali escribindo. E un dos textos que escribín foi este, prácticamente así. Algúns alumnos meus estaban ali tamén, porque eu sentábame para que eles se sentasen tamén a escribir. E é moi curioso, porque despois, como eu escribía bastante, eu escribín varios en distintos días, non todos que me convencerán tanto, nin... E eles decíanme, dicíanse, e o cal presento, non? E enseñaba os que tiña, decían, este, profe, este gustaballes, non? Pero é un texto feito nun centro educativo, en horario escolar. Entonces, non che pasa sempre. Pero bueno, está ben, que a veces tamén che pase. Bueno, quedannos dous poemas breves de Eva e un poema longo de Marica. Entre os
breves de Eva estaban unhas vilariñas. Sí, pero, bueno, as vilariñas son un pouco reacia a lelas se non hai a imaxe, porque... No, hai que decir que tamén é un Explicalo. produto de Guitiriz. As vilariñas que os do conxunto da nova poesía guitírica pois convocan as vilariñas en honor a Díaz Castro, que naceu no Vilariño de Guitiriz. E aquí hai dúas de Eva. O problema é que as vilariñas teñen un texto escrito e unha fotografía. Entón, relacionadas. Tú verás? Bueno, podo explicar iso un pouco que era a imaxe no caso dunha delas, da última, do ano pasado. Isto tamén é unha convocatoria o que levamos con o noso alumnado. O ano pasado foi a primeira vez que tamén mobilizamos o alumnado para que escribise as súas vilariñas, que son poemas moi curtos, de entre 2 e 3 versos, e, bueno, que escriban microrelatos aínda, pero que cando dis que teñen que escribir poesía, e, bueno, gracias que como entran tamén así como nunha convocatoria que lles dá certas opcións para relacionarse con outras rapazadas, se animan, pero son máis reacios, son como a xente en xeral que ten ese medo á poesía inexplicable. Entón eu escollín unha fotografía que está feita na que era a casa de Díaz Castro, co tellado caído. Entón, pois, é desos espazos estupendos que temos, que sería un museo pois moi necesario e moi interesante que se recuperase, porque no centro faise un roteiro en torno á figura de Díaz Castro e a rapazada leva ali a rapaces de outros centros e, bueno, pois ven unha casa natal de Díaz Castro e penso que é natal, non sei, eso sí que non sei, pero, bueno, pois vena sen tellado, bueno, desfacéndose, porque é o que se ve. Entón, eu saquei a imaxe desde abaixo e o que se ve pois é a fiestra aberta, tamén sen cristais, unha fiestra de época, nunha casa de pedra, e a través da fiestra xa se ve o ceo, porque non hai tellado. E entón o texto que unín a esa fotografía di: Penélope testece a eternidade baixo celeste lousado vilariño. Porque aí o lousado que teñen xa é o ceo, non hai outro lousado nesa casa. Ben, pois, verdadeiramente hai a iniciativa de lousar a casa de Díaz Castro rehabilitada. Está Xermolos e Alfonso Blanco Torrado intentando o tema, que seguro que o teñen, van conseguir. Último poema para Eva. Ben, este é un que se publicou no libro Contármonos, que é unha obra colectiva das Comadres das Letras. Di: Non malpariches nas lousas do camiño a teigada de fame e maledicencia, tampouco aleitaches crianzas alleas intemperiando as propias, privándolles do seu. Negaches bicos a rapina e a finsa, esluindo nos cadrís a xeada da obriga. E por tanto tempero, apuxéronche tola, ríspeta, xota, lurpia, marrón da brava. Termaches no mandil da auga e do lume, escolliches a arxila, a árbore, a pedra, a liberdade. Tola é un vocablo que nos vale para enlazar co último poema de hoxe, que de Marica titúlase Confeso que estou tola. E non é dicir que estou encantada de coñecerme, que paso dos demais. É a declaración da miña independencia, a declaración de que persigo unha utopía, é que esa liberdade e esa utopía pídoa para todos. E di: confeso que estou tola. Teño alucinacións multicolores nos plenilunios e ando a cortar lilas de auga para poñer bizosas en púcaros de lume. Porque ven ser que a lobo, que me volvo loba, cando a lúa é máis grande e branque amarelea na pupila do mundo, daquela escoito músicas de tambores e frautas e bailo cos pés nus no caborco da noite. Pendulo das orellas espantos como brincos de morcegos pregados e falo coas curuxas na lingua máis arcana. Ignoro se me ollades. Se estou engallolada e vos, por divertirvos, ceibades cacahuetes entre as reixas que afastan o meu soño e o voso. Confeso que estou tola. Teño unha barca branca que navega por rúas e por ríos de vidro, e eu vou de pé na proa, corremos cara ao ceo derrubando as estrelas.
Non sei se recolledes. Se apañades o froito da vendima dos astros para facerdes viño e cuspirmo nos ollos. Confeso que estou tola, eu vivo no tellado da casa. E cando chove, bebo a chuvia que cae e dela me alimento. Bebo-a como quen bebe tempo desconxelado, champaña á fin da festa ou un amor que pasa. Despois, cando clarea, perdo o medo e camiño sempre á beira do aleiro, desafiando a altura. Descoñezo se andades a chamar os bombeiros, porque a vertixe é vosa, e bebedela é miña. Confeso que estou tola, quero facer fileiras coas formigas, confeso que estou tola, e que leven pancartas co teu nome, confeso que estou tola, quero subir as barbas do xigante, confeso que estou tola, e dicirlle na orella algún segredo, confeso que estou tola, quero coller o touro polo alento, confeso que estou tola, e leválo a unha feira nas galaxias, confeso que estou tola, non quero ir con vos coa perroqueira, confeso que estou tola, gusto de ser a muller despenteada, confeso que estou tola, confeso que estou tola, confeso que estou tola, confeso que estou tola. Amén. E aquí... A verdade é que este poema escribino porque unha señora, que hoxe teño boa relación con ela, tratámonos ben, dixo que a miña irmá Teresa e eu estábamos tolas. E a min encantoume, estou moi agradecida, xa digo, agora son amiga dela. Bueno, de todas maneiras, se me deixa un momentiño Xulio, eu quería decir antes tamén xa cando ela estaba falando de Rosalía, dixo que unha das palabras que escollera para a súa sextina que era tola, para referirse a Rosalía, está claro que, en xeral, as mulleres, que tamén era un pouco que quería representar eu en Non mal naciches, en Non mal pariches, perdón, é as mulleres que se saen, ou que saen ou que saímos, non? Porque quero pensar que tamén o fago, do que se espera, e somos tolas todas, non? E se además escribes, pois tes moitas máis posibilidades de ser considerada tola, co cal ti tamén és tola, como era tola Rosalía, e esa é unha tolemia que pois, é moi xa. Hai un libro que se chama A tola do fallado, algo así, que fala da maioría das escritoras. A tola do fallado, por unha parte, é a imaginación poética, pero por outra parte tamén é a escritora. Sí. Levamos unha hora de poesía e é momento de rematar, de dar as gracias aos que estades aquí, aos que estades a lo quen sabe donde, especialmente a vos, e rematar mesmo lembrando a Xosé María Díaz Castro, que saleu mencionado aquí hoxe varias veces, e parodiando un pouco, decir que os que aquí estamos e agardamos que tamén os que nos contemplen son dos que decía Díaz Castro, a beleza fereume para sempre. A nós, a beleza, a poesía, feriunos para sempre. Amén. Eixe.